Por todo son xa conta dende hai uns días coa nova senda peonil entre os areais da Gafa e Ornanda. O rexedor sonense puxo en valor estes traballos, unha promesa dende a Corporación para esta legislatura que pretende que se poida percorrer a totalidade da costa sonense pola beira do mar. As praias sonenses da Gafa e Ornanda, situadas en Miñortos, contan cunha nova senda peonil, polo que os visitantes e veciños poderán transitar por este tramo de costa sen ningún problema e sen ter que acceder á estrada AC-550, tendo a posibilidade de continuar o seu percorrido pola costa. O alcalde da localidade, Luis Ouxo, salientou esta actuación, onde se invertiron alrededor de 60.000 euros, e indicou que o obxectivo é comunicar prácticamente todo o concello. Na actualidade, pódese percorrer o seu 80%. Nós o que queremos é comunicar, pois desde un extremo do concello, en este caso lindando con Noia, hasta chegar a outro extremo do concello lindando con Ribeira, pois que a xente poda ir por unha senda peonil, en este caso pois facer estas actuacións ali onde o mellor esa senda acaba e ten que ir pola rocha esa xente, entonces aí é un peligro. Entonces esta que fixemos agora en Ornanda, pois é, xa hai unha senda entre a playa de Ornanda e a playa da Gafa, pero bueno, había un tramiño pois de uns 50 metros, 60 metros que había que ir pola rochas, quer decir, entonces aí non podías mandar pois a unha persona maior, pois a alguén que quere ir nunha dar un paseo pois con dificultades á hora de camiñar, pois tiña lo que dicir que fora pola cartera general, subir á cartera general, co peligro que conleva, porque tampouco hai ver a rúa salí, e volver a baixar outra vez hacia a playa da Gafa. Bueno, pois con esta, con este bypass que acabamos de facer, pois xa tipo de salir da playa de Ornanda, vir incluso do final da playa de Boa, vir andando todo pola costa, chegas aí, comunica unha playa ca outra, continuar hacia o náutico de Portosín e vir hacia Porto Son. Esta actuación enmárcase na rede de senllas para o percorrido de litoral da provincia da Coruña, elaborada en 2008 polo Ministerio de Medio Ambiente e a Dirección Xeral de Costas xunto á Universidade da Coruña. Actualmente, atópanse valorando a posibilidade de realizar outros camiños deste tipo, unha delas en Coira, onde ao finalizar a pasarela existente atópase o leito dun río de difícil acceso, e hai tamén outros camiños no que están a traballar, como sería o de Fonforrón, coñecido como Camiño Real, ou outro no núcleo de Camaño en boca do río. Por outra banda, o rexedor indicou que este tipo de sendas son un reclamo para os turistas e visitantes de outros concellos. Queremos seguir actuando en estas sendas peoniles para facer eses enlaces entre a playa de Portosín, entre Coira e tamén a playa do Pozo, entre a playa do Pozo e a playa de Guieira, que, home, xa temos moitos quilómetros feitos, que decir, temos moitas pasarelas, temos moitos camiños, rutas de senderismo e camiños de senderismo, que esos serán aproveitados, pero facer estas pequenas actuacións e a ver se somos capaces en esta legislatura de cubrir todo o territorio e que alguén que queira andar casi os 30 km que temos de costa, pois poda vir sin ter que desviarse hacia General, sin ter que correr peligro por pasar por encima dunhas rochas, que decir, que non son unhas inversións moi grandes, pero son unhas inversións, isto por exemplo que nos axudou un turismo, que son 55.000 euros, pois, que decir, é máis o beneficio que che dá que a inversión que estás facendo, non? Decir, ao mellor esos 50.000 euros invirtelos en outra cousa, e casi nin se ven. Sin embargo, isto sí, é unha obra que está moi ben acollida por toda a xente, non? A xente que pasea, ou a xente que é usuaria da playa, xente que bueno, pois que quer pois salir da casa e non correr peligro porque incluso este de inverno que os días son tan pequenos, vas por moitas veces vas pola carretera general sin mucha leco reflectante, con peligro que conleva xa un solo propio, senón incluso para os propios vehículos, non?